todos aquí. Vamos a dar comezo a sesión plenaria os seguintes puntos da orde do día. A aprobación se procede dos borradores das actas das seguintes sesións plenarias: extraordinaria do 13 de 3 de 2020, extraordinaria do 16 de 6 de 2020, extraordinaria do 17 de 6 de 2020, extraordinaria urxente do 3 de 7 de 2020. Vamos pola primeira. Algo de comentar por respecto do 13 de 3 de 2020? Votos a favor da aprobación da acta? Votos unanimidade? Non, eu abstención. Ah, sí? Sí, porque claro, porque non estaba. Vale, que non pareceume. Vale, entón espera. Dez a favor. Vale. A segunda é extraordinaria o 16 de 6 de 2020. Alguna cousa que goste de comentar? Votos a favor? Abstencións? A extraordinaria do 17 de 6 de 2020. Votos a favor? E a extraordinaria e urxente do 3 de 7 de 2020. Algo comentario? Votos a favor? O segundo punto da orde do día é a aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza fiscal número 10 para adaptada á Lei de Contratos do Sector Público. Isto xa foi dictaminado en... Non dixes os puntos? Sí. Foi dictaminado na comisión informativa e a parte na comisión a secretaria aclarou porque non a explicación extensa de por que sucedía isto, que adaptaba a Lei de Contratos Público e toda a casuística que se deu nestes anos, e a cuantía que era, non era significativa, pero que mellor é adaptar. Foi dictaminada en comisión informativa por unanimidade dos 7 concelleiros presentes, sendo 7 o seu número legal de membros. O acordo foi o seguinte: en quórum de maioría absoluta. Primeiro, o Concello de Lousame acordou no seu momento a imposición. Esos son os accidentes administrativos. Vamos a ler os puntos o que acorda o pleno, porque o demais eu creo algo que necesiten que o lea, que o leo sin ningún problema. Xa está debatido e dictaminado. Acorda, primeiro, prescindir do trámite de consulta previa definido no artigo 133.1 da Lei 39/2015 do 1 de outubro do procedimento administrativo común das administracións públicas por aplicación do mesmo artigo 133.4 ao estarmos ante unha modificación que non impón obrigas relevantes aos destinatarios e regula só aspectos parciais dunha materia. Segundo, acordar en aplicación do artigo 33 da Lei 39/2015 do 1 de outubro de procedimento administrativo común das administracións públicas a tramitación de urxencia que supón a reducción á metade dos trámites do procedimento. Justifícase a aplicación da urxencia xa que o retraso na entrada en vigor deste acordo restaría potencialidade, eficacia e eficiencia á finalidade pública perseguida, que é a adaptación da ordenanza fiscal á Lei de Contratos do Sector Público. Terceiro, aprobar inicialmente a modificación da ordenanza fiscal número 10 reguladora da taxa pola expedición de documentos administrativos, modificación que consistirá na supresión do parágrafo 4º do seu artigo 6. Por cada proposición para tomar parte en contratación de obras, suministros de servicios, 30 euros. Ese é o parágrafo que se vai a suprimir. Cuarto, abrir un período de información pública por un prazo de 15 días hábiles con anuncio que será publicado no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de ditos do Concello. Quinto, no caso de que non se tivese presentado ninguna reclamación ou suxerencia, entenderáse definitivamente adoptado o acordo que até ese momento era provisional. E sexto, unha vez que o acordo provisional se eleva definitivo, de xeito expreso ou tácito, a entrada en vigor da modificación da ordenanza terá lugar cando se publique completamente o texto da modificación no boletín oficial da provincia. Algún comentario? Votos a favor? Unanimidade. O terceiro punto da orde do día, a aprobación inicial se procede de modificación puntual
número 1 de Pexón do Concello de Lousame. Eso tamén foi levado a comisión informativa, dictaminado, e despois tamén unha reunión co técnico do Concello, o día seguinte, a xunta de portavoces, e eu vou a repasar, ler por que se plantexa esta modificación, que é unha modificación puntual, non esencial, que é o que trataba de explicar outro día a súa pregunta. E leo, se queren profundizar en algo, comentar algo, comentamos, e tamén os acordos. Recordar que no dictamen foron 5 votos a favor, emitidos por concelleiros do Grupo Popular e Grupo Mixto, e 2 abstencións emitidas polos concelleiros do PSDG-PSOE, sendo 7 o seu número legal de membros e, polo tanto, co quórum da maioría absoluta dictamina favorablemente o seguinte acordo. Vou a ler o máis breve posible os antecedentes administrativos, porque este é un procedimento longo desde o inicio, desde que se encarga a empresa de técnicos, a consultoría se encarga este estudio, se reúne co técnico de urbanismo, miran cales son os puntos conflictivos que se están dando durante estes 14 anos, que na que resultou efectivo e útil o plan xeral, pois sempre aparecen eles e aparecerán, e habrá que facer outras modificacións puntuais. Entonces se inicia o que marca a lei. Entonces, non sei se xa teñen a documentación, se xa leron os antecedentes administrativos, se queren que yo recorde, ou se pasamos a ler os acordos, como vostedes creirán. Bueno, non focarnos. Eu quería puntualizar unha cousa que sería, que dado o trámite que daba todo isto, nos gustaríanos, así nos abstuvemos outro día en base a isto, pois ter un pouco máis de tempo para estudiar a modificación esa, porque non somos técnicos, ainda que outro día quedamos aquí... Podemos ter. Sí, pero nunhas circunstancias, entonces eu salvo, como di a secretaria moitas veces nos escritos, que cando fai o seu informe, salvo mellor outra opinión. Entonces, bueno, temos a opinión do técnico municipal, pero tamén nos gustaría ter a opinión de un técnico máis. Entonces, bueno, temos a do técnico que vámonos, redactou o proxecto. En principio, vamos seguir ca abstención en base a eso, non é porque non sea necesario facer a modificación. Vale. Pero, bueno, eu lle explico porque a mí son partidaria de dar sempre o tempo, a información, todo o que sexa necesario. Pero agora mesmo perxudicamos a xente que está pendente de licencias, de subvencións, en algúns casos, sí, que poñerían en perigo o futuro de algunha instalación. Como dixo o técnico, un caso non pode... No, pero vamos a ver, todas estas modificacións son puntuais e van a pasar todos os filtros porque o marca a lei, e senón que me corrixa o técnico presente, marca a lei, ahora a disposición pública durante 2 meses, a partir de poderse presentar alegacións, temos que mandalo a todos os pedir a partir de aí os informes sectoriais pertinentes, e se non se adapta a lei, ven de volta con as correccións. Incluso nós mesmos podemos encontrar nese repaso algunha cousa que alegar ao documento, é dicir, podemos notar un fallo, unha errata, non sei o que, o sea, e podelo corrixir, hai ese prazo de tempo, e xa son 2 meses, non? Que sería todo agosto e todo setembro, e a disposición pública, e para presentar as alegacións que se considere, e despois empezar a requerir os informes pertinentes para unha vez que estén, adaptar outra vez esta parte que ven aquí, que onde pon normativa, onde está o texto novo, entonces volver a traer, que será o que finalmente se publique solamente no boletín, ao que é a normativa, pero unha vez que veña puntualizada, atendo en conta as alegacións e cos informes pertinentes, facendo todas as excepcións que haxa. Creo que ten todas as garantías de ser legal e que é unha modificación, xa ve que é puntual, de casos que hai a maioría deles para adaptar a lei e outras para intentar mellorar algúns dos aspectos que creaban confusión, sobre todo, no noso plan, porque se contradecían algúns uns cos outros e para aclararlos definitivamente.
Por eso, non é porque lle negue, nin queira, porque non é a miña intención, durante estes meses, se quere vostede... Pode presentar alegacións. Claro, e se quere... No, e aparte, se vostede quere que teñamos reunións con técnicos especialistas na materia, eu volvo a ter, pero, por favor, antes xuntámonos, se quere, lémolo, e despois temos a reunión cos técnicos. É que iso eu considero... Pero unha vez que se manda a información xa para eso. Consideramos que as reunións tiñen que ser previas a non despois de presentar, a ver se me explico. Sí, pero empezar, isto é para empezar, o primeiro paso. Pero como é longo, Non canto máis tardemos, non peor. dudamos de que sea ilegal, me explico? Non, xa o sei. Vale, entón, pois, é de eso, é puntualizar eso. Pero decir, estudialo, miralo, todo, sin ningún problema. Se ten que vir o estudio, non quero dicir o nome, que redactou, pois que o técnico ou os técnicos que veña e nos sentamos e falamos, se usted lle pregunta, o que queira, unha vez que eu teña xa un pouco máis mirado. Porque é lioso, porque non é porque sea lioso o expediente, vostede vai a normativa e o vai a ver máis claro, porque todo o demais é todos os pasos que seguiron, entonces vaise como... Parece que se está contradecindo. Si vai mirando... Pero é que temos que meter todos os pasos, contestacións, peticións, iso é o que forma o expediente este. Pero o texto é onde pon normativa, que non me acordo na página, pero falaremoslo despois, para que o poda mirar, e ningún tipo de cortapisas de eso. Ora, eu creo que temos que intentar agilizalo porque xa leva demasiado tempo, e logo hai meses que se retrasou ainda máis, e por lo que todos sabemos, e canto antes creo que é mellor para os veciños, non? Leo os acordos, entón, primeiro, aprobar inicialmente a modificación puntual número 1 do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello de Lousame, modificación de varias cuestións normativas. Segundo, abrir un período de información pública durante 2 meses, mediante anuncio que se publicará no tabuleiro de editos do Concello, no Diario Oficial de Galicia, en un dos xornais de maior difusión na provincia. Durante o debatido período quedará expediente con todos os documentos que integran a modificación puntual número 1 a disposición de calquera que queira examinalo, para que se presenten as alegacións ou suxestións que se estimen oportunas. Do mesmo xeito, estará a disposición a sede electrónica do Concello de Lousame. Terceiro, declarar que non procede a suspensión do outorgamento de licenzas, xa que a concesión de licencias ao amparo da normativa vixente non terá repercusión sobre a modificación puntual que se está a tramitar e non levará aparellada ninguna imposibilidade de proceder á aprobación definitiva da modificación puntual, nos termos nos que se está aprobando inicialmente, tal e como consta no informe do técnico redactor da modificación puntual que obra no expediente administrativo. Cuarto, remitir o expediente ao órgano competente en materia de urbanismo da Comunidade Autónoma de Galicia para que emita informe tras realizar as consultas, audiencia e solicitude dos informes sectoriais autonómicos preceptivos. Quinto, solicitar ás administracións públicas competentes os informes previstos pola legislación sectorial que sexa de aplicación. E sexto, ultimados os anteriores trámites, someter de novo o expediente a consideración do pleno corporativo para resolver o que proceda. Votos a favor desta aprobación inicial. Votos en contra, abstencións. Punto número 4. Aprobación se procede da moción do Grupo Municipal do Partido Popular para instar ao Goberno de España a non apropiarse dos recursos das entidades locais. Tamén temos o dictame en consecuencia a Comisión Normativa dos Asuntos de Competencia Plenaria por 5 votos a favor, emitidos polos concelleiros de PP ou Grupo Mixto e 2 votos en contra polos concelleiros do PSD-PSOE, sendo 7 o número legal de membros e, polo tanto, co quórum da maioría absoluta dictamina favorablemente o seguinte acordo. Hai que leela porque había 2 enmendas que se aceptaron, unha parte e outra na totalidade, que era incluir a FEGAM xunto coa FED, e outra era eliminar a regra, suprimir o da regra de gasto e o demais que estaba como estaba na outra moción.
que era flexibilizar a aplicación de estabilidade e outros termos. Vou a ler simplemente os acordos. Ou se queren a leo todo. Manifestar o compromiso do Concello de Lousame coa Lei de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera como ferramenta que garante o correcto funcionamento das finanzas locais que permitiu a moitos concellos de España xerar os aforros que agora reclama o Goberno Central. O profundo rexeitamento deste Concello a calquera medida tendente a apropiarse dos aforros acumulados polos veciños dos concellos e provincias, tanto de forma directa como vía suscripción de préstamos das entidades locais ao Estado para devolver a longo prazo. Porque hai concellos que piden un préstamos que facilita o Estado, que podes devolveros a longo prazo e tamén entran pois nesto. Instar ao Goberno de España a respetar e garantir a autonomía que a Constitución Española e as leis otorgan ás entidades locais para a xestión dos seus recursos, para a xestión do diñeiro público que é de todos e cada un dos españois, non dun goberno en concreto. 4. Atender as demandas das entidades locais, especialmente a referida á derogación da regra de gasto e flexibilización do resto das regras contidas na Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera, para que poidan dispoñer do 100% dos seus remanentes de tesorería para a loita contra os negativos efectos do COVID-19. 5. Que se pretenden modificar algunha das leis que afectan a autonomía, facenda ou estabilidade financiera das entidades locais, valide ditas modificacións no Congreso dos Deputados ou ante os órganos de goberno da FEM e FEGAM, lexítimos representantes das entidades locais e dos españois. 6. Que o Ministerio de Facenda cumpra coa totalidade do acordo consensuado por todas as forzas políticas, incluído o Partido Socialista, no seo da Federación Española de Municipios e Provincias. Dar traslado deste acordo ao Presidente do Goberno, a Ministra de Facenda, a Ministra de Política Territorial e Función Pública, aos portavoces dos grupos políticos do Congreso, Senado e das Cortes, e á Xunta do Goberno da FEM e da FEGAM. E para que esos son os acordos que agora temos que votar e que están determinados, como antes dixe. Eu creo que isto é de recibo e é totalmente, creo que é necesario ponernos de acordo, por lo menos a maioría, en reclamar isto, porque o Concello, bueno, e os concellos pequenos todavía, os que somos a maioría dos concellos rurais, moitísimo máis, porque xa para conseguir ter remanente positivo, o sea, non ter superávit todos os anos e non ter déficit, xa é complicado. Si vas acumulando superávit ano a ano e consigues ter un remanente, vostedes saben que aquí nos permiteu pagar as facturas a 413, as que se presentaron este ano, que correspoñen tamén ao ano pasado, que tamén estaban nesa conta, e nos permite, despois que as modificacións que acabamos de aprobar por todos nós fai un mes e pico, facer fronte a subvencións como a do IDAE, na que temos que facer a aportación deste ano, que nos permite facer obras que financiadas en parte por alguna consellería e en outra aportación municipal, e tamén facer outras con recursos propios en varias aldeas ou lugares do Concello. E seguramente tenemos que plantexar outra modificación en breve para atender gastos que se plantexan co COVID, que quero ter unha reunión con vostedes, vamos agora a poñer data os portavoces para a semana que ven, polos servicios que lles vai a informar a Consellería de Servicios Sociais, que se van a poñer en marcha de novo, se todo sigue así e nada empeora, e os gastos que van a conlevar a nova apertura para cumplir as normas. Entonces, todo eso se pode facer si podemos, porque os que nos facilitaron, o que temos que comprar continuamente, o que temos que atender as persoas que deixaron de asistir aos outros centros, con todo o que hai que facer e que creo que debemos facer, se non é así, non sei como vamos a poder implantar e facer outros servicios que aparecen, que son necesarios, ou mellor non estes planificados para este ano e de repente aparece unha avería grande que tens que sacar 40.000 euros de algún sitio. Se non temos o remanente, aparte nos que ahora mismo de libre aplicación, que non o podemos gastar todo, non, porque hai que intentar cumplir, o sea, hai que cumplir estabilidade, pero hasta onde, se o estamos facendo.
pero hasta aí sí podemos, porque o objetivo de todos estes anos era que nos molestou a todos, un montón, a todos, pero porque nos apretaban, é dicir, cumple a regla de gasto, cumple a estabilidade, cumple promedio medio de pago, pero tiñámonos na conta do Concello. Pero se agora, para poder a nivel macroeconómico, pois que os datos de débeda dun Estado, pois colaborar a que non fosen tan negativos, vale? E agora de repente estamos outra vez metidos de cheo nun problema económico moi grave, certo? E se nos pide que eses aforos non somente temos que seguir facendo, sino que por lo que se está leendo, se está vendo e se está propoñendo en onde hai que propoñelo, e eu estou seguindo con interés estes días porque me parece un tema non menor para telo en conta. Se nos propón que o entreguemos, que unha parte se nos vai a devolver un tercio en non sei que plazo de tempo, despois dentro de 10 anos, pois eu creo que nada máis que decir. Votos para esta moción. Eu quería intervir. Esta é unha moción xenérica aquí. Algúnas veces a nos votou se nos encarga que traemos mocións xenéricas, pero bueno, voulle... Sí, entonces... Eu respondo despois con respecto a eso. Non, voulle... Eu tamén traio un argumentario xenérico tamén, e gustaría lerlo. Bueno, se insistir xenérico me vai a permitir a única e última interrupción que te vou facer. Sí. Eu para aclarar que cando quero decir eso. Me parece que isto nos afecta, nos afecta, pero na vía de respiración do Concello, vale? Nos cortan o aire. Entonces non é como cando digo, isto non nos atañe, non, é algo que ten que resolver o Estado, é algo que ten que resolver a autonomía, non. Isto temos que todos os concellos apoyarnos uns aos outros, e son todos os concellos, algúns do seu partido, outros do partido que nós representamos, outros do que representa o señor Anxo Moledo. Entonces creo que non é xenérico, creo que é algo que nos dá medida de flotación. Vamos a ver. O remanente de tesorería é dos concellos e teñen de dedicar a Estado. Iso é o argumento, un dos argumentos da moción. Os titulares dos remanentes de tesorería son os concellos, claro. Sin embargo, a legislación vigente impide recurrir a eles libremente. Non só vulneraría a lei de estabilidade, sino que tamén sería contraria á Constitución, que establece que os concellos deberán estar en equilibrio presupuestario. O Goberno xa ampliou o margen de utilización dos remanentes, pero non pode aprobar unha medida ilegal como sería permitir aos concellos gastar sin ninguna restricción os remanentes de tesorería acumulados nos últimos anos. Tamén, outra dos puntos, falase que é unha vergonza que o Goberno se queda co carto do Concello. É completamente falso. O Goberno non se queda co carto dos concellos, o Goberno financiase, afortunadamente, con interés negativo, e non necesita dos remanentes. O que fai o Goberno é habilitar que os concellos con remanentes poidan invertir máis en cuidado, mobilidade, desarrollo e cultura. O acordo negociado coa Federación Española de Municipios e Provincias contempla que os concellos podrán voluntariamente transferir como un préstamo á Administración Xeral do Estado os seus remanentes, e o Goberno, a súa vez, transfire como un ingreso non financiero o 35% do remanente, como mínimo hasta 5.000 millóns de euros. Non? O resto devolver nun plazo de 10 anos. Que se consigue con esta fórmula? Os concellos poden utilizar un porcentaxe importante dos remanentes e xenérase un ingreso financiero para que os concellos que permiten podan incrementar o gasto público, respetando o equilibrio presupuestario. Se evita así que caigan en déficit. O Goberno habilita 5.000 millóns pero en 2 anos. A mobilización destes 5.000 millóns somos os remanentes dos concellos, porque senón... Si, faixe efectivamente en 2 anos, 2.000 millóns no 20, 3.000 no 21, por petición expresa dos concellos, que avisaron de que non tiñan margen para executar os 5.000 millóns neste ano. Vale? Con esta proposta o Goberno sae ganando. Os axuntamentos financian o Estado Central. Eso é outra das que ven implícita na moción. É falso. O acordo suporá un maior déficit para a Administración Central. O Goberno realizará un ingreso financiero aos concellos que lle computará como gasto efectos de contabilidade nacional.
Dito de outra forma, o Goberno asumirá máis déficit para que os concellos poidan gastar e invertir máis. De ninguna maneira pode sosterse que o acordo supoña unha ventaxa para o Goberno en detrimento dos concellos. O Goberno impón o acordo aos concellos, tamén é outra das cousas que sale implícita da moción. O acordo é fruto dunha negociación coa Federación Española de Municipios e Provincias. Se quere tamén leo o argumentario da Federación de Municipios e Provincias. Eu agradecería que non porque eu saio. Bueno, pois entonces, quero dicir, o Goberno dedicase a alcanzar esta proposta que se xusta, realista e sin máis historia. Eu non teño máis comentarios que facer. Vale. Respecto ao Non vamos a protestar. Porque hai, na moción tamén hai alguna cousa que se basa en informacións de periódicos e que eu non sei ler, lín mal. Sin máis comentarios, por miña parte. Vale, mire, eu solamente... Sí, fala vostede e logo contesto. Nós vamos a votar a favor, parabenizanos que as nosas enmendas pasaran, tamén nos gusta que o Partido Popular, despois de tantos anos que o BNG leva pidindo que se saque, que se elimine a derogación da Lei Montoro, que por fin se faga, porque os concellos galegos, neste caso, foron quen de aforrar os 290 millóns de euros entre todos, e sería un delito que nós, se temos a conciencia de país, deixáramos que esos cartos marcharan daqui. Eu concordo co que acaba de dicir vostede, que esos son aforros para os concellos e que nós temos o dereito a gastar os cartos que fomos capaces de aforrar. Entón, os concellos galegos foron capaces de reducir a débeda en todo o que vai este tempo de un 3%. Entón, pareceme xusto e pareceme loable que nós seamos quenes de gastar os nosos cartos, que non sexan outros os que decidan. Xa vamos a ter bastantes recortes, tanto en educación, sanidade, etc., por ir ao rescate europeo, co cal, da nosa parte, non estamos de acordo que a posición, neste caso, do Partido Socialista, de que regalemos os nosos cartos ao Estado español. Vamos a ver, simplemente dicir unha cousa, que as entidades locais deben ter autonomía e non, agora, isto que temos unha situación económica grave, por iso se chegan a isto, non? Vale, pero non disfrazar a realidade. É dicir, temos que ter nós autosuficiencia e somos maiores de edade como municipios para poder decidir en que temos que empregar os nosos fondos, porque cada concello ten unhas necesidades diferentes. Vale, e a veces hai que empregar non que tes que gastalos aquí e aquí. Pois non, porque ao mellor algunhas partes desas, como en algún momento se nos intentou convencer, están cubertas por outra administración, son incompatibles, teño máis cuberta esta área, pero teño descuberta esta, e teño autonomía. Temos autonomía dos concellos como entidades locais para saber en que necesidades hai no noso concello e decidir en que invertimos os recursos. Pero son os nosos recursos os que se aforrou e hai que respetar para non entrar en déficit, claro que temos que seguir facendo esforzos e veñen tempos difíciles. Sí, pero vostede non solamente sigue con esa lei, sino que encima volta de tuerca. Ahora que se aforrou con esa lei que protestamos porque nos apretaba, porque non deixaron facer xa? Porque estábamos en plena crise. Sí. Bueno, pero eso, ahora pasado, a parte está en hemeroteca, e despois deso, ahora non solamente nos aproveitamos desas medidas que nos veñen ben, sino que collemos eses cartos que están aforados nos concellos, que costou un montón, porque hubo que reducir neste en concreto toda a débeda que había, reducila a cero, e encima non entrar nunca en déficit, sino sempre superávit, ou na medida das nosas posibilidades, con moitísimo esforzo, digo yo de verdade. E agora, esos cartos de repente, unha parte nos la van a devolver, nos regalan do que nos quitan. Non regalan nada. Vale, sí, pero é unha maneira de falar metafórica. E despois, que acaba de decir vostede. E despois, a outra parte, en 10 anos. E se teño unha emerxencia, unha necesidade que consigo unha financiación europea para facer algo que é moi importante para o Lousame, e non teño de fondos propios anuais a que recurrir e teño un remanente aforrado, non poder recurrir a él. Nada máis que decir, porque tampouco é cuestión de que poñamos a debatirnos, porque sei que é un argumentario que vostede aclarou desde o principio que iba a argumentario e eu non quero cargar, vostede non ten a responsabilidade. Aquí a responsabilidade dos concelleiros fai moito tempo, ou perdón, dos alcaldes fai moito tempo, gastaban no que querían e cando querían. No momento que se empeza a regular, entonces vai nos problemas. Sin máis comentarios. Sí, porque desde logo neste caso a todos os que está aquí nos implica. Non especifiquei, generalizei, por favor. Pois non generalice porque